Dende a ferramenta de xestión de Samba que inclúe o webmin, podemos administrar a lista de usuarios e grupos que utiliza o servidor de Samba para restringir o acceso ás carpetas compartidas a través del. Dentro da sección de Samba Users atopamos unha serie de opcións. A primeira nos permite editar os usuarios existentes na lista do servidor de Samba e modificar as claves de acceso destes usuarios. Atopamos aquí nesta lista 3 usuarios e picando en cada un destes usuarios poderíamos modificar a súa clave. En segundo lugar, atopamos unha ferramenta que nos permite convertir os usuarios do sistema Linux a usuarios de Samba. Con esta ferramenta podemos facer unha migración dos usuarios que teñamos no sistema para que automáticamente se dean de alta como usuarios Samba. Podemos, para estes novos usuarios que se crearán en Samba, deixalos sin clave de acceso, bloquear esas contas ou introducir unha clave de acceso para todos eles. Hai que ter en conta que non temos a posibilidade de que estes usuarios tomen a mesma contraseña que xa teñen no sistema Linux, xa que a clave que se almacena do usuario en Linux está cifrada e non se pode descifrar para poñerlle esa mesma clave ao usuario Samba. Picando no botón de convertir usuarios poderíamos convertir todos os usuarios do sistema a usuarios Samba. E por último, dispoñemos dunha opción para configurar a sincronización automática dos usuarios de Linux e de Samba, de forma que cada vez que demos de alta un usuario en Linux ou modifiquemos ou borremos, tamén se engada, se modifica ou se borre o usuario Samba correspondente. Sin embargo, esta opción só funcionará se os usuarios os engadimos, os modificamos e os eliminamos utilizando a ferramenta de xestión de usuarios do webmin. Pero pode ser moi cómoda para poder sincronizar os usuarios do sistema cos usuarios de Samba. As mesmas opcións de edición e de configurar a sincronización automática de Linux e Samba tamén están disponibles para os grupos de usuarios, ademais de para os usuarios.